700 profesionais do sector gandeiro participan dende hoxe até mañá nas 22ª xornadas técnicas de vacún de leite de Seragro que acolle a Facultade de Veterinaria de Lugo. O presidente da Deputación participou na apertura deste foro xunto da Cooperativa de Servizos Víctor Manuel Manríquez e o vicedecano de Organización do Campus Terra, Luis Ángel Quintela. José Tomé puxo o sector do leite en Galicia, en especial na provincia de Lugo, como exemplo de profesionalización e modernidade. O mandatario provincial situou as explotacións lucenses a vangarda tecnolóxica e productiva de Europa. Na súa intervención referiuse tamén á aposta da institución provincial polo sector primario, con iniciativas como a Granxa Galloso Castro, o Centro Experimental de Leite e os programas de recría de Rubia Galega, que complementan, dixo, o traballo da Universidade e das cooperativas. Por diante, 2 días de relatorios para afondar en aspectos prácticos e tecnolóxicos que permitan mellorar a eficiencia e a sostibilidade das granxas, o crecente uso da intelixencia artificial na xestión das explotacións, a recría de xovencas, a alimentación robotizada ou os avances en podoloxía e reproducción, entre eles. A Deputación contribúe con 12.000 euros á organización das xornadas que se consolidan como referente a nivel nacional.